Malia o mal tempo co que comezamos o mes de novembro, a maioría de embarcacións menores e de marisqueos saíron a traballar esta mañá. Achegámonos a Dalos a Diaguiño para coñecer como se está a desenvolver a campaña marisqueira. Nesta confraría diversifican artes, entre a meixa e a navalla. Esta mañá, mariscadores de Aguiño saíron a faenar na extracción de ameixa na zona da Catía, mentre os mergulladores traballaron na extracción de navalla en Sálvora. Malia o vento de sur e a forte chuvia das primeiras horas, traballouse con normalidade. Estamos traballando a ameixa e a navalla, mentre non abramos a campaña do percebe. Estamos traballando aquí na playa, maioritariamente, a ameixa, e despois a navalla na zona de Sálvora. Moi ben, non houve problema. Estuvamos aí na ría e na ría traballase ben. Ben, vamos bastante ben. Ventaba algo sur, pero bastante ben, non ten dúda. 15 kilos. Bueno, con traballo, pero bueno, poder estamos collendo estes días. Os prezos do marisco están a ser estables nos últimos meses e continúan co inicio de novembro. A rubia cotizou rondando 7 euros, a babosa arredor dos 24 e a navalla 12,50. Más o menos están estables, o que é roja está entre 6 e 7 euros, e o que é blanca, o que é babosa, que chamamos blanca, anda desde os 30 algo, máis ou menos, 30 e pouco de euros, ao mellor pode ir un lote, pero depois chega hasta unha media de 10 euros, no, 15 euros, máis ou menos. Precios son baratos, non está moi bom preço. Para a pouca que hai, está valendo pouco. Son difíciles de coller. Moi difícil, é que xa non se collen. É o que hai. O martes foi a 12,50. Non me está avisando de 12, De 12 non vais. A auga caída esta noite non está a ser suficiente para compensar o desasuste que se está a producir tanto no mar como en terra. A seca dos últimos meses pasa factura. Isto notas en especies como o percebe, que non medrou o agardado. Non, a agua este para mollar un pouquinho o chan, como que en día, é por facer algo, pero o que a nivel é facer algo non fai nada, a agua que chove non chega a nada, tía. Pero penso que así como nos entren, como decían os vellos de antes, así como empecen a entrar os suroestes e os sures un pouquinho máis continuos, depois há de vir a chuvia. Tamén se nota un descenso na poboación de ameixa en comparación ao pasado ano. Malia isto, hai abundante cría que esperan que medre para unha futura boa campaña. Este ano notamos bastante menos a mesa co ano pasado. E o que si vemos é que hai moita cría, pero bueno, a ver si aguanta ben a cría con este inverno e tal, e a ver si para o ano temos unha boa cosecha. Ese é máis ou menos o consuelo que temos, porque o que este ano a mesa do que é daqui da Catía non foi moi boa, non é moi boa campaña. A campaña do percebe estáse a retrasar agardando que o produto medre. Esperan poder abrir a partir da próxima semana ou a seguinte.